Dende a directiva da Sociedade Deportiva Chantada quixeron transmitir hoxe o seu pesar polo falecemento do seu vicepresidente Manuel Arias. O directivo finou esta mañá aos 82 anos de idade de xeito repentino e o presidente do clube, José Antonio Méndez, quixo ter unha lembranza para o que foi un gran apoio na directiva e un gran compañeiro. Será enterrado este xoves. No día de hoxe, pola mañá, a triste noticia do falecemento de Manuel Arias, o vicepresidente do club, e, bueno, pois hoxe é un día triste, non? Un día triste para a familia da S de Chantada e para o deporte, para o fútbol de Chantada en general, non? Manolo levaba na directiva sobre 8 anos, máis ou menos, que é o tempo que levo eu, que entramos xuntos, e, bueno, sempre traballou moito por este club, e últimamente, pois, viña menos, pero nós tiñamos unha relación, bueno, pois casi semanal, falábamos de moitas cousas, unha persona que quería moito o club, e, bueno, se che digo, estamos todos tristes porque unha cousa destas, pois, é fatídico, non? Enviarlle daqui un máis sentido pésame á familia e, bueno, axudalos do que podamos e, bueno, é un día triste. Sí, algo faremos de cara ás Navidades, non? Tan pronto como teñamos un oco, vamos a facer unha especie de homenaje. A ver, teremos que falar a xente de Chantada do fútbol e facerlle unha homenaje porque o merece, desde logo.